Pois, sí. Bueno, excelentísimo reitor, señor decano, director do Servicio de Comunicacións, director do departamento, Antón, asistentes todos, pois bo mediodía. Con motivo da xubilación en setembro de 2017 do profesor Antón Palacio, do Departamento de Filoloxía Galega Latina, decidiu ofrecerlle un libro académico de homenaxe en testimonio do respecto e afecto que nos merece polo seu saber, pola súa entrega como colega, como profesor e como investigador, pois durante case medio século. Fomos comisionados polo Departamento para organizar e editar este libro, o profesor Aquilino Alonso e o mesmo que lles falo. E de aquí estamos, case 2 anos despois, neste acto para ofrecerlo. Pero antes de que yo entreguemos, permítanme que lles diga unhas palabras, en nome dos editores, que nos recorden por que Antón, o noso Antón, o Antón de noso, como diría Cunqueiro, ten ben merecida esta homenaxe. Antón Palacio é filólogo de vocación, experto erudito en onomástica, fino traductor, meticuloso corrector de estilo e, ademais, un exercitado e anegado docente nos distintos graus de ensino. Gostaríame facer unha semblanza dele nunha prosa ao estilo de Cunqueiro, tan admirado polo homenaxeado, pero desgraciadamente non dispoño nin dos recursos nin da inventiva do de Mondoñedo, así que esta biografía miña seguramente se semelle máis a unha entrada da Wikipedia do que é un relato de xente daqui da cola. Antón Palacio naceu hai xa bastante tempo en Ferreira de Pantón, nas terras luguesas do Val de Lemos. En Pantón estudou as primeiras letras, e primeiro en Lugo, logo en Ourense, fai o bacharelato, ao tempo xa que nos 2 últimos cursos acudía tamén á Escola Normal Ourense. En 1968 era xa mestre, e mesmo durante algúns anos tivo escola en algunha parroquia de Pantón. Así a todo, desexoso de completar a súa formación, pois marcharíase mesmo en outono a Santiago de Compostela para matricularse na Facultade de Filosofía e Letras, e de daquela impoñían o seu magisterio os vellos profesores Moreno Báez en literatura ou Moralejo Álvarez, Don Serafín, que daba arte. Menos vello era Constantino García, que lle daba filoloxía románica e, ademais, sorteaba entre os alumnos viaxes a Italia, e unha delas tivo sorte que lle tocou a Antón e así puido coñecer Treviso. Estaban tamén comezando as súas andainas os profesores máis novos, Ramón Lorenzo, Antón Santa Marina, que están por aí, que lle explicaban gramática histórica e dialectoloxía. O noso Antón licenciaríase en Filoloxía Románica en 1974, e ese mesmo ano, baixo a dirección de Constantino García, vería a súa tese de licenciatura sobre o léxico de Ferreira de Pantón, e dirixido por este mesmo profesor, conseguiría tamén en 1981 o título de doutor, unha documentada tese sobre a toponimia do seu concello que mereceu a máxima cualificación. Aos poucos meses de se licenciar, comezaría xa a dar clases no CUBI, no Colexio Universitario de Vigo, daquela ainda da Universidade de Compostela, primeiro profesor axudante, do 74-79, logo interino, do 79-82, titular de Escola Universitaria, do 84-90, e finalmente catedrático de Escola Universitaria dende 1990 ata que se retirou, ou xubilo. Como tal, reaccionou primeiro nas escolas de Magisterio de Ourense, despois na de Pontevedra, logo na que seguía tamén a Facultade de Filoloxía e Traducción, nas licenciaturas de Filoloxía Galega e, sobre todo, de Traducción e Interpretación, que foi onde desenvolveu a meirande parte da súa docencia nos últimos anos de carreira como profesor. Foi tamén convidado en 1991 polo Graduate Center da Universidade da Cidade de Nova York a impartir un curso de doutoramento sobre a narrativa galega contemporánea, e tamén entre o 99 e o 2004 ofrecería varios cursos de doutoramento nas universidades de Santiago e de Vigo relacionadas temáticamente coa lectura filolóxica de textos literarios, sobre todo de Otero Peña. Antes disto, desde finais da década dos 70, durante todos os 80 e nos primeiros anos dos 90, a normalización do galego daba os primeiros pasos en ámbitos en que estivera vedado, colaborou activamente coa Xunta de Galicia, coa Universidade, dando cursos de formación en lingua galega, fosen de iniciación, perfeccionamento, tamén de especialidade, a moitos mestres de XB, profesores de BUC e DCP, que querían daquela botarse a dar as súas aulas en galego. En fin, medio século de sacrificada entrega ao seu alumnado, como xa se dixo aquí. E dou fe disto porque unha imaxe moi típica de Antón na facultade era velo a calquera momento sempre con memoria de traballos dos estudantes e correxíndolos. Antón aprendeu fonética, gramática, semántica, a comentar un texto, a traducir e, sobre todo, creo eu, ensinoules moita norma lingüística, a normativa que era permitida aos estudantes.
Pero xunto a esta faciana do profesor hai tamén que lle amecer a outra do paciente e do dito investigador sobre as palabras, sobre todo. Poderíamos dicir, empregando un palabro, que é un palabrista. As súas investigacións seguen no fundamental 4 camiños: o estudo onomástico, a análise da lingua literaria, o da traducción e a elaboración de material escolar e educativo. A onomástica foi a disciplina que primeiro chamou o seu interese no ámbito da toponimia, sen dúbida. A súa mellor contribución é a súa tese de doutoramento, Toponimia do Ayuntamiento de Pantón, unha mágoa que siga inédita, conformada por 2 volumes e máis de 1 millar de páxinas, un detallado estudo de microtopónimos da súa terra natal, organizado nacionalmente, coa localización xeográfica, o estudo etimolóxico e tamén documentación sobre cada topónimo. Como membro da Comisión de Toponimia, dende os seus inicios, formou parte do equipo que elaborou o nomenclátor de Galicia de 2004, que foi precedido polos nomenclátores individuais de cada unha das provincias galegas. Estudou tamén sobre a sustitución de topónimos galegos por outros eufemísticos, os perros e os casques se volven ánxeles, ou a formación de topónimos a partir de nomes propios. Actualmente forma parte do equipo vencillado á Academia que está a redactar o Dicionario de Apelidos Galegos, que supoño que é de inminente aparición. Como interesado pola lingua literaria, as súas análises centranse en cuestións de pescura etimolóxica do léxico, sobre todo da obra de Álvaro Cunqueiro, autor no que é especialista, e tamén a edición e anotación lingüística de obras de autores como López Ferreiro e sobranceiramente de Otero Pedrado. Xa no ámbito da traducción, o seu labor abrangue 2 facetas, unha máis teórica sobre a práctica traductiva galego-castelá dos textos de Álvaro Cunqueiro e outra máis aplicada de propiamente traductor. Esta segunda está moi vencellada á súa colaboración co Grupo Santillana, principalmente coas súas filiais Obradoiro e Alfaguara, editora esta da que foi o seu coordinador editorial da colección infantil e juvenil en galego. No seu currículum poden contarse máis de medio cento de referencias en que figura como traductor, as máis delas traduccións literarias, pero tampouco é pequeno o número de traducións técnicas, de publicacións científicas e de divulgación e tamén de libros de texto. Debemos a Antón Palacio, ou a Xosé Antón Palacio, como así algunhas veces, que poidamos ler en galego pois algúns dos títulos de máis sona de literatura juvenil e infantil das derradeiras décadas. Anosou como tal, pois Rebeldes e A Lei da Rúa, de Quinto, Boi, O Ando Só, O Dedo Máxico, de Roald Dahl, A Viaxe de Babar, O Rei Babar, de Burnov, O Manolito Catrollos, O Coitado Manolito, O Manolito Ten un Segredo, de Elvira Lindo, O Momo e a Historia Interminable, do Michael Ende, ou celebrados Recreos de Nicolasín de 2017, que é unha das súas últimas traducións. Esta súa intensa actividade como traductor discorreu parella tamén a outros labores de creación e de edición, vinculados tamén ás editoriais Santillana e Obradoiro, e neste punto pois é coautor pois de máis de 2 dúcias de libros de texto, de lingua e literatura galegas de diferentes niveis. Participou tamén na redacción e na revisión do novo dicionario de lingua galega do 2005 e despois da súa nova versión do 2012. E podo dicirlles, sen exagerar nada, que se cadra habería que contar por centos de miles as páxinas de publicacións que leva revisado lingüísticamente como corrector deste. Como xa se dixo aquí tamén, Antón foi por uns meses en 1990 secretario do Departamento de Filoloxía Galega, que daquela se constituía, foi tamén logo director, entre o 94 e 95 decano da Facultade de Humanidades, logo renomeada como de Filoloxía e Traducción. Deulle tamén, como xa se dixo aquí, un pulo considerable ao servicio de publicacións da nosa universidade, que dirixiu durante máis dunha dúcia de anos, e, así mesmo, tamén estivo moi relacionado coa xestión e a organización da coñecida como selectividade no referido á materia de lingua e literatura galegas. Fora xa do ámbito universitario, ainda que está moi venciado tamén as súas liñas de investigación, temos que lembrar que foi socio fundador por mediados dos 80 da Asociación de Traductores Galegos, o seu secretario durante varios anos, membro tamén, como xa dixen antes, da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia, máis da súa ponencia de estudo dentro da súa creación en 1984, así mesmo socio fundador da Asociación Galega de Onomástica, ademais do que foi o seu presidente entre 2011 e 2016, tamén foi nomeado en xaneiro de 2012 membro correspondente da Real Academia Galega, onde colabora na sección de onomástica, e tamén non podía esquecer que formou parte do Consello de Redacción de Viceversa, a revista de Galega de Traducción, que fundou e editou o noso departamento entre o 95 e o 2013.
E, ainda que xa falei dela, a trayectoria profesional de Antón Palacio non será entendido sen facer referencia á súa longa e intensa colaboración dende 85 ata hoxe mesmo co Grupo Editorial Santillana, onde les leva moitos anos facendo labores de creación, asesoramento lingüístico e literario, de corrección de estilo e de traducción. Creo que nestas angueiras ainda segue, e penso que seguirá, supoño que mentre poida ou lle deixen as forzas. Así pois, con este libro de homenaxe que íamos a ofrecer, queremos amosarche o noso cariño, respeto e admiración por todo o que levas feito en todo este tempo e o que ainda che queda por facer. Neste feixiño de traballos colaboran 28 autores, a maioría somos colegas do propio Departamento de Filoloxía Galega e Latina, praenos tamén da nosa Facultade de Filoloxía e Traducción, tamén da Facultade de Filoloxía de Santiago, sobre todo profesores e colegas do ILGA, tamén membros da Real Academia Galega e tamén da Asociación Galega de Onomástica. As contribucións organizámolas en 3 seccións, como puderon ver no libro que teñen nas mãos, segundo abordasen temas lingüísticos, literarios ou de onomástica, e van precedidos de 2 achegas biográficas sobre o homenaxeado. Case todas elas teñen pois o galego ou Galicia de fondo. E van permitir que, para non alongar moito este discurso, pois que non comente cada un dos seus traballos, podenos ler, teñen o libro nas súas mãos, e xa vou acabando. O libro, como non podía ser de outro xeito, vai presidido por unha cita de Álvaro Cunqueiro, tirada do seu texto de Xurello Simbar volves ás illas. Nesa prosa tan cunqueiriana alúdese á importancia de chamarse, de ter nome propio, de ser nomeado, e desa cita extraemos un anaco que é o que lle dá título ao libro, non haberá illa, pero hai o nome. Esta cita foi nos facilitada por Xosé Enrique Costas, a quen lle damos as grazas. Os agradecementos dos editores, se fala un nome meu e máis da Quilino, queremos facer extensivos tamén a Luz Méndez, que nos facilitou a fotografía da páxina 5, ao servicio de publicacións que custeou a edición, a área de imaxe da Universidade de Vigo, en concreto a Tania Sueiro polo deseño da portada, e, por suposto, a todos os participantes e colegas neste libro pola súa boa disposición en todo o proceso de elaboración e de edición. Por suposto tamén o señor rector, o señor decano, director de comunicación, director de departamento e a todos os asistentes por nos acompañaren neste acto. En acabando de falar eu, proxectarase un vídeo que non sería posible sen a colaboración da irmá Antón, Rosario Palacio, de Amparo Solla, que fixo moitas xestións, e de Camiño Noia, Luz Méndez, Manuel Forcadela e Alexandre Guerra, que achegaron algunhas fotografías que aí aparecen. E gostaríame xa acabar esta miña intervención sobre Antón lembrando a miña primeira imaxe que eu gardo dele, a dun home corpulento de bigote con lentes grosos e arredondados unha tarde na biblioteca do ILGA, a Viga da Ventá, que daba para a Facultade de Historia. Era polo outono do 91 e comentaban que estivera por Nova York. Antón xa pertencía daquela á Comisión de Toponimia e o acababa de ser nomeado vogal dela. Esa tarde xuntábamos a comisión na biblioteca do ILGA, como digo, para examinar os topónimos do Concello de Pontevedra. Despois desas reunións, entre o 93 e o 98, Antón e máis eu volvemos ainda a coincidir na editorial, na edición Sobradoiro, que daquela estaba en Vigo, na revista Boada. Ele era asesor e colaborador desde xa había, e eu empezaba a traballar de editor. Xa logo, dentro do 1999, pois fomos colegas, penso que amigos, do Departamento de Filoloxía Galega e Latina. Ainda no 2002, Antón Palacio actuou de vogal no tribunal que xulgou a miña tese de doutoramento sobre Marcial Valladares. E, escribindo estas follas, non fixen máis que pensar en moitas cousas. O noso Antón, ou o Antón de noso, lembrarme moito ao erudito de Vilán Costa, de quen, como saben, son un devoto. Vexo nun e outro, en Valladares e Palacio, a súa largueza e honorabilidade, a súa ilustración e humanismo, o apego á tradición, a inclinación pola aldea, pola terra que viu nacer, o amor por Galicia, pola súa lingua, a literatura, a cultura, a vocación por saber o valor das palabras, do porqué dos nomes das cousas e, por suposto, do porqué dos nomes dos lugares. Ambos, Marcial e Antón, comparten tamén unha fonda preocupación pola boa ortografía e polo uso do idioma do galego. E, en fin, o de Vilán Costa e o de Antón teñen tamén un aquel da fidalguía romántica de antaño. A gran estima que teño por Marcial Valladares, a quen en tanto tempo lle levo consagrado, profeso ya tamén a Antón Palacio, que para min é un filólogo de vocación e estilo. Nada máis.